O próximo sábado, día 22 de xullo, non haberá mercado en Ribeira. A celebración da Festa da Dorna implicará a instalación dun palco de grandes dimensións na zona portuaria, onde tamén se desenvolverá ese día unha exhibición de embarcacións tradicionais, facendo imposible a celebración da tradicional feira dos sábados. Tanto os vendedores ambulantes como a Asociación de Empresarios de Ribeira amosaron a súa disconformidade con esta decisión, non só polo prexuízo económico para os primeiros, senón tamén para todo o comercio local, posto que os sábados, especialmente de verán, son xornadas de moitas vendas ante a gran afluencia de xente que acude ao mercado. A patronal solicitou ao Concello que revertese esta decisión, alegando que a concorrencia das festas e do mercado son perfectamente compatibles. Sen embargo, o Executivo local manifestou que non hai tempo material para cambiar as actividades organizadas. O alcalde Luís Pérez Barral aclarou que tivo coñecemento desta decisión, adoptada pola anterior corporación, o pasado martes, sen tempo xa para deseñar unha alternativa. Pola súa parte, o edil de Mercados, Vicente Mariño, comprometeuse a partir de agora a priorizar a celebración do mercado como motor económico da vila, aínda que coincida con celebracións ou datas festivas.